O entroido vai recibir a máxima figura patrimonial que existe en Galicia. Será Vic Ben de Interese Cultural. O inicio dos trámites publicase o Vindeiro 25 de Xaneiro e o Consellero de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades, Román Rodríguez, anunciaba unha reunión celebrada no Museo de Entroido en Xinzo de Limia con representantes de varios entroidos coincidindo co comezo das celebracións deste ano 2024. Rodríguez destacaba o valor desta tradición que define a particularidade nolóxica, social e cultural de Galicia, merecedora da maior protección posible. A declaración realizase en sentido amplo para toda a celebración, non circunscrita solo a unha serie de festividades. Conta con precedentes os entroidos de Santiago de Arriba, Chantada, Salcedo e Esgos, que xa foron declarados BIC, no marco da declaración da Paisaxe Cultural da Ribeira Sacra, aprobada en 2018. Ademais, varios entroidos contan xa con recoñecemento noutro ámbito como o de Xinzo de Limia, que está considerado Festa de Interese Turístico Internacional ou o de Berín, Festa de Interese Turístico Nacional. En Ourense, os de Laza, Viana do Bolo, Manzaneda, Maceda e Vilariño de Conso son xa festas de interese turístico de Galicia. Con esta incoación, a Consellería de Cultura quere ir un paso máis alá e realizar unha reivindicación xeral do entroido galego. A Xunta manifesta que esta declaración chega a trasvalorar a celebración que conta cunha función social, cultural e de lecer.